Bueno, agora, se lles parece, facemos a proxección destas imaxes de Bos Aires e despois, se há lugar ou queren, pois podemos fazer algún coloquio, non? As imaxes complementan bastante ben o que aquí se dixo, porque contan a chegada de Castelao a Bos Aires até a morte e incluso despois con bustos e estatuas que se lle abren, non? Que se lle dedican. As imaxes foron tomadas por Eligio González nos anos que o donou creo que a Consellería de Cultura máis tarde, e que foron, en fin, organizadas e ordenadas polo Centro Galego de Artes de Imaxe. Non hai moito tempo. Empeza coa chegada de Castelao a Bos Aires, procedente de Montevideo neste caso. E vamos a ver... Menos luz, por favor. Menos luz, sería. Menos luz, para que si no. Bueno, esta é a chegada ao Porto de Buenos Aires. Aí se ve que está acompañado por algúns que foron a esperar a Montevideo, entre eles Prada, creo que en Búa e outros. Bueno, desde aquí non se ve moi ben, pero, en fin, algo de eso hai. Por tanto, isto sería o momento inicial da segunda fase de Castelao en Bos Aires. E aquí xa se reproduce o banquete, creo que é o do 1944, no que foi lanzado o libro Sempre en Galiza. E, ademais, no que por primeira vez, según algúns testimonios que presentes, se falou dun futuro goberno provisorio de Galicia que sería despois o Consello de Galiza. Houve moitos discursos e un deles que está publicado, en fin, na obra de Castelao, o discurso onde dice que non é político, que deixou, pero que viveu toda a vida coa lápiz e coa pluma e agora ten que vivir coa palabra. Esa está Prada, por exemplo. Puente. E Puente sale para ali, non? Estaba antes. Sí, bueno, O de bigotiño, así. Sí, Puente está. Foi casi onde entrou en contacto con él. Sí. No, esa máis tarde, creo. E a Marín é do 47, máis ou menos. Ahora, despois desto, vai vir a saída para París. Aquí está Puente, este é Villaverde e Avelino Díaz, que está detrás. Está detrás, sí. No, eu creo que este é o que sempre en Galiza, ainda, me parece. Claro que isto é unha mistura de imaxes, o sea que non están datadas, non? Pero, bueno. Até outra vez Puente, este é Alonso Pérez, que era da Federación, e Avelino, de Meira. Este está moitas veces, pero non sei quen é. Non sei se... E Castelao non fai falta que vos diga quen é. Está Virxinia, ¿no? Sí, que aquí ao fondo, sí. E detrás, non sei se Emilio, ese Pita. No, Pita non é. Non Pita Romero, Emilio Pita. No, Emilio Pita, non me parece. Pero, bueno. Ese do Puro é Prada. Aí está Prada, sí. E aquí Alonso Ríos. Sí. Este, sí. Ese rei Baltar, me parece. Sí. Este é Castelao e aquel é o que non son capaz de identificar.
E ese é a Brairo, que está ao fondo. Esa Braira, sí. Bueno, visto desde aquí non se... Sí, no, pero a Braira, sí. Sí. Bueno, está no centro galego. Claro, na biblioteca do centro. Sí, sí. Está que Alonso Ríos. Sí, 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 sí. Sí, non Sofía. E este Prada. Prada máis novo, non? O Prada que... E este... Bueno, esta é a saída para París, creo. David France. E na France, aí. No 46. Fins de xullo do 46. E está subindo o paquete, e aquí están os que o despiden, entre eles, este non sei se é Valenzuela. Acompañaron a Montevideo moitos. No, pero primeira está en escala, Buenos non? Aires. Pero saen de Buenos Aires a Montevideo, van con el. Sí, pero non sei se iba Feixe que deles. gravaba as fotos, as imaxes. Este é despedido, eu creo que en Buenos Aires. Porque va a ser multitudinaria, como se pode ver, non? Non digo, pero que acompañaban a comisión que iban ata Montevideo. Ah, sí, Acompañaban sí, ata sí, pero Montevideo eso, no barco. pero non foron para París, eles quedaron lá. Aí están, claro que é exactamente, que están aí está Castelao despedíndose, e hai algúns que van hasta Montevideo, probablemente, sí. Soy Elpidio, Villaverde, pero xa está enfermo no centro galego, con Alonso Ríos e con Puente. E aparecerá Virxinia de inmediato. Eso debe ser xa no 49, así, non? Sí. Está Pitoño, que non ve nada, o pobre. Está Virxinia, sí. Hai que conseguir alguén que lea os beizos para Sí, saber o que din. claro. Algo se podría, sí, se podría conseguir, sí. Sillas. Me interesa limitado. Mira, de fillo, o fillo Afonso de Xesús de Braga. Isto xa é o velorio. Permanente, sí, sí. A exposición. Pois aparecerá embalsamado, aí está. A bandeira temos na academia, a bandeira que está aí. Que era a bandeira do Consello de Galiza, non? Bandeira do Consello. Está na academia. E agora o enterro que é espectacular. Só superou o enterro de Vita. Sí, e para ser en xaneiro, iban bastante abrigados, no verán austral. Aí está de novo o puente e creo que é o directivo do Centro Galego, pero non sei quen. Aquí está xa no Panteón da Chacarita. Pois vai salir outra vez o Panteón con máis imaxes. O modesto Panteón. Bueno, era propiedade do Centro Galego. E, de feito, Castelao está nun local do Centro Galego, non é do Consello de Galiza, nin é de un centro provincial. Esta é cando inauguran a estatua, xa con Alonso Ríos aí. Que son de a Quinta de Olivos. Eso debe ser no centro de Lugo, sí. Sí. Non, eu creo que é na Quinta de Olivos. Pero era do centro de Lugo. Do centro, sí, do centro lucense. O Lucense, vamos, sí.
E este xa é máis tarde. Pero hai con bastante máis anos. Non, este é Sánchez Millares, O Sánchez Millares. que é de Noia. Pero isto xa é un busto. Iso que está... Ai, non, non é, non. Está no centro galego. Eso que está no Centro Galego de Buenos Non, Aires, sí. non é do centro. Aí están, Sí, pois, Está Rosalía, está Concepción Arena. estos. E logo ainda vai vir unha homenaxe con flores e todo eso no Chacarita de novo. O que está no Centro Galego. Ou estaba, non sei se sigue ali. E agora, unha ofrenda floral, que ten que ser no 71, así, porque este foi presidente do Centro Galego no 70, ou así, o Sánchez Millares, que xa era era un dos novos, xa. As enfermeiras, con... As enfermeiras, aí. Sí, co seu uniforme. Sí. Outra vez ao Panteón. Non vai aquí unha ofrenda que ten certo sentido político, porque lle poñen flores a distintos enterrados aquí, e unha delas, que lle pon a Suárez Picallo, é o seu especie, en certo modo, discípulo, Valentín Fernández. Vai vir agora. Que xa daquela era o dirixente do Consello de Galiza. Este é Alonso Pérez, e este, non sei quen é, desde aquí non podo identificalo. Millares, quizás, outra vez, non? Alonso Ríos, que aí xa velliño, Alonso Pérez tamén aí. E ese é Valentín Fernández, que está aí no centro. O peronista. Foi de todo, me parece, non? Peronista. Bueno, ser peronista en Argentina non é nada difícil, Extremadamente, extremadamente. Exactamente. É este que ven aquí tamén, detrás de Alonso Ríos. E aí vai a poñer esta coroa a la Castelao, pero a Suárez Picallo poñe unhas flores o Valentín. Sí, sí, aí está. Estamos acabando. Moi ben, pois isto foi posible gracias a que unha persona con certo gusto e foi gravando pouco a pouco algúns atos dos exiliados ou dos emigrados en Bos Aires, a que conservou isto. Tamén conservamos moitas outras grabacións que deso empezou a funcionar no Consello da Cultura Galega o Arquivo Sonoro gracias a aquilo que se recuperou de Buenos Aires. Despois o restaurou o CEGAI e hoxe, por xestións da Academia Galega, puido estar aquí, de modo que esta historia, breve historia, desta peza que necesita certa explicación, pero que creo que complementa e cerra ben estes momentos da cultura galega dedicados a Castelao.
Sí, non sei